estrelas. Capítulo 1. O silencio das galaxias. No corazón da nebulosa de lúa de ferro, onde os astros debuxaban sendeiros de luz líquida, extendíase o imperio de Gaelia. As súas cidades flotaban sobre océanos de estrelas, conectadas por pontes de enerxía vibrante, pero nelas reinaba un silencio sepulcral. Xa ninguén cantaba, xa ninguén lembraba o son da voz humana en armonía co cosmos. Séculos atrás, as cantareiras de Gaelia custodiaban o poder dos cantos vivos, cancións capaces de modelar o universo, de tecer a existencia mesma con notas e vibracións. Mais cando o Consello de Ferro tomou o poder, decretou que a música era perigosa, pois escondía segredos que os humanos non debían coñecer. As cantareiras foron perseguidas, as súas voces caladas, as súas cancións esquecidas no vento estelar. Agora, no ano 7225 da era interestelar, só quedaban ecos e lendas. A música sobrevivía en fragmentos de código prohibido, en murmullos entre as paredes das vellas naves espaciais. Pero un rumor comezaba a escoitarse de novo. Dicíase que, no confín da galaxia, unha última cantareira seguía viva, e Xiana estaba decidida a topala. Capítulo 2. A filla do canto esquecido. Xiana era unha exploradora do sector de Nubaga, unha mercenaria que vendía información ao mellor postor. Mais, a diferencia doutros, ela non buscaba riquezas senón respostas. Dende nena, escoitará no interior da súa mente unha melodía suave, como se o universo enteiro lle dixese falar a través dun canto perdido. Foi así como chegou a Erdantía 7, un planeta mercado negro onde todo podía comprarse e venderse. Os seus contactos falaran dunha anciá que vivía entre as ruínas do templo de Sonos, o último refuxio das cantareiras antes da súa exterminación. Cando Xiana entrou no templo, atopouna. Era unha muller de ollos de prata e pel de cinza estelar. Chamábase Adjara, e non estaba sorprendida de vela. «Chegaches tarde, filla do canto esquecido», dixo a anciá, coa voz dunha estrela a piques de morrer. «Xa case non queda nada». Xiana arrodillouse diante dela. Ensíname a lembrar o que o imperio quixo borrar». E entón Adjara comezou a cantar. Capítulo 3. O cantar da memoria. O son encheu o templo como un río de prata. O aire vibrou, os muros recintíronse e as estrelas sobre as súas cabezas brillaron con máis forza. Xiana sentiu dentro, como se unha parte esquecida do seu ser se espertase de súpeto. E viu as primeiras cantareiras cantando nos árbores do tempo, cos seus ecos construídos as montañas dos planetas primixenios. Viu mundos, entón verdes e vivos, hoxe convertidos en esqueletos de metal. Viu o día en que o Consello de Ferro rouboulle as súas voces e as fixo esquecer quen eran. Adara deixou de cantar, e Xiana notou vagoas na súa cara. O canto é máis ca música, dixo a vella, e a linguaxe da creación o código do universo. O imperio teme o noso poder, porque pode recibirlo todo. Xiana comprendía agora por que a buscaban. Ela non só era unha exploradora, era unha herdeira, e iso significaba que debía loitar. Capítulo 4. O lume na escuridade. Xiana e Aldara fuxiron de Erdantía 7, antes de que os axentes do silencio as atopasen. A vella guiouna ata un asteroide esquecido, onde as últimas cantareiras sobrevivían na sombra. Eran poucas, só 10, mas cando Xiana lle mostrou o que aprendera, cando entou o seu primer cantar, comprenderon que a súa loita non estaba perdida. A galaxia xa non lembraba as cantareiras, por elas lembraba a galaxia, e estaban dispostas a loitar por ela. O Consello de Ferro enviou as súas naves máis poderosas cando soubo que as cantareiras regresaran. A batalla sobre o ceo na vaga foi breve, pero intensa. Láseres cruzaron a escuridade, naves estalaron como estrelas morrendo, e no medio da destrucción as cantareiras abriron as súas bocas e cantaron. O son percorreu o espazo
como un río imparable. As súas voces transformaron a realidade, dobraron o tempo, reescribiron as reglas da existencia e un a un os navios do Consello de Ferro apagáronse, consumidos polo poder da música primixenia. O silencio que o imperio impuxera desapareceu e no seu lugar volveu nacer o canto. O imperio de Gaelia caeu esa noite. Os cantos vivos volveron ao universo. Xiana, a última herdeira do canto, converteuse na primeira mestra. A Dara morreu en paz, sabendo que o legado das cantareiras sobreviviría. E nas estrelas, no vento cósmico, en cada resplandor dunha supernova, o eco das súas voces seguiu resoando, lembrando a todos que a música nunca pode ser silenciada. Porque mentres haxa quen cante, o universo seguirá vivo.